Pequetroula permite ás familias da Pobra conciliar o tempo que apoian o comercio local. Esta campaña posta en marcha pola Concellería de Promoción Económica componse dun amplo programa de actividades lúdicas que se desenvolven durante a fin de semana na Praza Alcalde Segundo Durán. Para asistir, os cativos adquiren un bono que posteriormente pode ser canxeado en diferentes establecementos de roupa, calzado, decoración ou mesmo alimentación. Facemos unha valoración moi positiva da campaña, tanto no que respecta ao número de nenos e nenas que foi progresivamente aumentando ao longo dos fins de semana, chegando a haber ata 50 nenos na pasada fin de semana. Tamén é positivo desde o punto de vista dos establecementos, porque empezamos con 36 establecementos adheridos á campaña, cando agora son 40. No que se respecta á compra de bonos, durante o primeiro mes da campaña pois xa se venderon bonos por importe de máis de 1.000 euros. Isto quere decir que eses cartos van a repercutir no comercio da Pobra. O Concello pode dar actividades de conciliación, pero os papás e as mamás vamos a ir a esas actividades, pero tamén fomentando o comercio na nosa vila. O bo balance desta primeira fase anima a continuidade de Pequetroula, que durante todo o mes de novembro contará con hinchables, obradoiros e actividades non só para nenos, senón tamén para a mocidade, como as sesións de cine. Non vai faltar o hinchable ningún sábado de todo o mes de novembro, polo tanto, todos os sábados de novembro vai haber un hinchable para os nenos e nenas que queiran acudir desde a mañán ata a tarde. Pero ademais, durante todo o día, pero ademais vai haber distintos tipos de actividades. Sempre vai haber actividades de movimento como xogos de patio, xogos deportivos, xogos tradicionais en distintos días e logo sempre obradoiros creativos que van monitorar as monitoras deste servizo. Os bonos para participar en calquera das actividades podense mercar na oficina de turismo ou a través da web de anshop.es.